chicos! Hola, que tal? Empezamos un novo vlog, mas hoxe nun sitio distinto. Diferente. On the first day of Christmas, my true love sent to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love sent to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love sent to me three French hens, two turtle doves and a partridge in a pear tree. Pois hoxe pensamos que como a onte se nos, bueno, por cousas de que non tivemos tempo, non fixemos o vlog máis de onte, pois hoxe facer unha cousa distinta, o traxecto, o traballo e un pouco o resumo de todo o día. Sí. Entón, hoxe que ven Cintia, tocou recoller a Cintia no tren. Bueno, esa parte non a gravei, biches. Xa. Tiña pensado gravarte baixando do tren, pero xusto puxose outro tren diante. Xa, entón xa non foi posible. Bueno, non pasa nada. É un pouquiño o traxecto, como é o ambiente cando chegamos, esas cousas. Así que nada, vides connosco a radio. Sí. On the first day of Christmas, my true love sent to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love sent to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love sent to me three French hens, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the fourth day of Christmas, my true love sent to me four calling birds, three French hens, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the fifth day of Christmas, my true love sent to me. Aquí na entrada encontramos a Lucía, que onte estivo maliña, pero xa ben recuperada, que sí, de todo. Xa está para comer turrón. The fifth day of Christmas, my true love sent to me Five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the Pois xa sixth estamos aquí instalándonos nos nosos respectivos sitios. E agora, bueno, vai ser moi aburrido a seguinte parte, que poñernos aquí no ordenador. Pero en canto teñamos un oco, sí, en canto teñamos un oco abrimos o calendario de hoxe e o de onte. Vale. Que o temos sin abrir. Estamos facendo agora o camiño inversa, Sí. porque nos acaban de chamar que de seguridade que temos un paquetiño, así A que ver pode que que- neste vlog máis haxa un unboxing. Sí. Cintia, que emoción. A ver que. A ver que ten. Ai, Ai, que boa pinta. sí. Mira, imos facer un unboxing. Imos. Ben, pois imos intentar ser rápidas, porque como vos dixemos, temos máis cousas que facer, pero sempre hai momento para un unboxing. Mira que xa tivemos un unboxing de Origen Galicia, pero non lles debeu parecer suficiente. A ver. Aquí o rápido. Por este lado, creo. Por onde, Cintia? Por aquí. Ai, por aquí. Creo, vamos. Sí. A ver. Oh, Estimada Cristina, para que poidades recibir o Nadal o estilo Origen Galicia, queremos compartir estas lambetadas con todo o equipo da tarde. Grazas a Javier Cotelo, que aínda non vimos as lambetadas. Así é por dentro. bueno. He comido. Torta de maíz. Supoño que de... Espera, non quero dicilo, pero supoño que de guitiriz, non? Ou non? Mira aquí arriba. Casa Naveira. Bueno, non quero equivocarme. Entón, Casa Naveira. Sí. O chocolate este que me encantou, de Ifas da Terra. O que ten froitas do bosque. Chocolates mariño. De Carballo. Este gusta a Nerea, coñeceo ben. E despois, marrón glacé de posada. Bueno, que maravilla. Que moitísimas grazas, Javier. Xa nos alegraches a xornada laboral, Hoxe temos merenda super rica, grazas. Viñamos pendente a abrir o calendario, Lucía, a ti tocache o 19. A ver. Onte non o abrimos, entón... Hai algo. Ai, que bonito, tocouche o mellor. Mira ela. Outra vez foi unha moneda de chocolate. A ver, Cintia, o día 20. Isto non se come, Que hoxe como non hoxe? estou ben. A ver. Ai,
hai unha goma do pelo. Mira, que guai. Mira. Todo moi axeitado. Bueno, pois así, con estes agasallos os que nos mandaron, despedimos o blog máis doxe. Ata mañá, estas seguen cos seus agasallos. Pigeons in a pear tree.